No mes de agosto, Galiza sufriu os máis importantes incendios da nosa historia. Facer os desbroces das franxas de protección en tempo e forma é a diferencia entre un territorio seguro ou un territorio asolado por un incendio que queima 23.000 hectáreas, como foi o caso de Oimbra. Ese incendio foi causado por un desbroce nunha xornada na que estas labores non estaban permitidas. Desbroce, ademais, realizado por encargo da Xunta e do Concello, onde a neglixencia e a descoordinación acabou provocando o segundo lume máis grande da nosa historia, 3 brigadistas feridos e unha catástrofe ambiental e social. É evidente que o presidente da Xunta ten que comparecer para dar explicacións, porque todo isto o que está sinalando é unha neglixencia política, que é unha temeridade e que puxo en risco o territorio e a vida das persoas.